Actividade física no lugar de traballo. No traballo pasamos moitas horas sentados, repetindo movementos ou concentrados fronte á pantalla. E ás veces esquecemos algo esencial: movernos. O noso corpo está deseñado para a actividade e cando o mantemos inactivo durante demasiado tempo, aparecen as molestias, o cansazo e tamén a falta de motivación. A actividade física no entorno laboral non é só unha cuestión de saúde física. Cada vez que te moves, a túa circulación mellora, o teu cerebro recibe máis oxíxeno e a túa postura corríxese. Ademais, moverte reduce tensións acumuladas, aumenta a enerxía e mellora a capacidade de concentración. Non fai falta correr unha maratón, abonda con integrar pequenos xestos de movemento ao longo do día. Que ocorre cando non nos movemos o suficiente? Aumenta a dor de costas e de pescozo, acumúlase a fatiga muscular, o estrés increméntase e a produtividade diminúe. Co tempo medra o risco de problemas cardiovasculares e trastornos músculo-esqueléticos. Todo isto tradúcese en máis cansazo, máis baixas laborais e un ambiente de traballo menos saudable. A boa nova é que a solución está nas túas mans e non require grandes esforzos. Realiza estiramentos sinxelos de pescozo, ombreiros, brazos e costas varias veces ao día. Érguete e camiña cada hora, aínda que só sexa para coller auga ou ir ao baño. Sempre que poidas, utiliza as escaleiras no canto do ascensor. Se estás sentado, proba exercicios doados, levantar as pernas, contraer glúteos ou apertar un libro entre os eonllos. Coida tamén a túa vista, cada media hora mira ao lonxe para relaxar os ollos. E lembra a ergonomía, costas rectas, pantalla á altura dos ollos e pés apoiados no chan. Moverte non só prevén lesións, tamén mellora o teu ánimo, a túa concentración e o ambiente laboral. Pequenos xestos marcan unha gran diferenza. Actívate, coida a túa saúde e axuda a crear unha cultura preventiva no teu lugar de traballo.